Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas prevé recoller durante a vendima deste ano 49,9 millóns de kilos de uva. Esta cifra supón ao redor dun 5,05% máis que o recollido na colleita 2025, cando se acadaron os 47,5 millóns de kilos. Así se reflicte no informe de estimación de colleita 2026 elaborado polo órgano de control e certificación da Denominación de Orixe Rías Baixas, que recolle a situación do viñedo ata principios de xullo, superada a purga, momento moi crítico do ciclo vitícola. Y ellos estiman, en base a la información que han recabado de los técnicos, la información visual que han recogido ellos en el campo, etcétera, que podemos estar hablando de unos 49,5 millóns de kilos de uva. O documento explica tamén que a taxa de brotación foi dun 90%, un pouco superior á do ano pasado. A de fertilidade de 2,3 xemas é similar á de 2025 e o tamaño medio de acio é medio grande. Así prevese un rendemento medio sen ponderar de 9.343 kilos por hectárea, un valor máis baixo que o rendemento da vendima de 2025, que foi de 9.881 kilos por hectárea. O sea, una estimación un poco inferior a la del año pasado, porque ellos creen que va a haber menos rendimiento de producción que el año pasado. Sí que es cierto que hay más viñedo, pero bueno, pero menos rendimiento. En canto á data de inicio da vendima, o informe prevé que se podería producir nalgúns viñedos puntuais na segunda quincena de agosto, do mesmo xeito que o ano pasado, e a finais de agosto en xeral. Sempre dependendo de como se desenvolva este mes de agosto, de como evolucione o viñedo e dos controis de maduración que determinarán o momento óptimo de inicio. Como sinalan dende o Departamento Técnico, o viñedo atópase na fase de arraxo, que comezou nas subzonas do Condado do Tea e do Rosal. Polo momento, as diminucións de produción non son significativas, sendo o valor medio do 10,6% e repartidas en corremento de flor, por xeadas, saraiva e vento, así como en pragas e enfermidades. O ano pasado foron do 5,5%. Este año prácticamente no hemos tenido mermas por problemas fitosanitarios, fitopatológicos, pero sí que es cierto que hemos tenido más problemas de corrimiento que el año pasado. Por los vientos que hubo en los meses de mayo y junio, pues esos vientos del mar que siempre afectan pues ese corrimiento, ¿no?
O documento describe tamén como foi o ciclo vitícola en 2026, cun inverno cálido e moi húmido, unha primavera moi cálida e moi seca, a cuarta máis seca dende que hai rexistros, e cun mes de xuño extremadamente cálido e moi seco. Para a elaboración do informe, o Departamento Técnico do Consello Regulador baseouse na información proporcionada por técnicos de campo das adegas da denominación de orixe, que supervisan o 49,7% da superficie productiva. En total, realizáronse 47 enquisas a 34 técnicos que asesoran viñedos nas distintas subzonas. Unhas enquisas moi detalladas, unha vez superado o momento máis crítico do ciclo vitícola, cuxa información foi posteriormente contrastada en campo e ponderada estatísticamente co fin de unificar criterios. Na actualidade, este Consello Regulador conta con 174 adegas rexistradas. A superficie desta denominación de orixe abarca 5.027 hectáreas, repartidas entre 24.813 parcelas, nas que traballan 4.886 viticultores. A 15ª edición do Túnel do Viño Profesional de Rías Baixas, organizado polo Consello Regulador, segue sumando seguidores cun total de 1.200 persoas, converténdose nunha das actividades con maior proxección da Festa do Albariño Rías Baixas de Cambados. Tanto é así que as sesións do venres pola tarde e do sábado pola mañá colgaron o cartel de cheo. Consumidores e profesionais tiveron unha nova oportunidade de desfrutar de algunhas das 220 marcas das 81 adegas participantes no Salón de Congresos e Exposicións José Peña, entre o xoves 30 de xullo e o sábado 1 de agosto. O Wine Bar, un espazo no que catar as anadas máis antigas e espumosos de calidade de Rías Baixas, centrou a atención dos participantes nesta edición do túnel, con anadas dende a 2013, pasando pola 2017 e así sucesivamente ata chegar a 2025. Vendo a participación do público no túnel, queda patente o interese da xente nova por esta actividade, que está totalmente consolidada dentro do programa da Festa do Albariño Rías Baixas. Ademais, este ano a cifra de marcas e adegas foi de récord, por iso foi necesario incrementar o espazo dentro do Salón de Congresos e Exposicións José Peña. O primeiro túnel organizouse no ano 2011 con 94 marcas e 54 adegas. A súa evolución, tanto en participación do sector como en asistencia de público, foi moi significativa dende os seus inicios. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei,
Garantía de calidad, territorio y tradición. Foi un éxito tamén o que se viviu no escenario principal da festa do Albariño de Cambados. O Paseo da Calzada converteuse nunha celebración continua cargada de encontros, bailes, risas e, por suposto, viño da denominación de orixe Rías Baixas. 44 adegas estiveron presentes nos seus stands durante os 5 días que durou a 74ª edición da festa. Pendentes aínda de coñecer as cifras oficiais, a sensación generalizada é que a cita un ano máis foi masiva e un completo éxito. Nos vimos de Guitirí, de Lugo, xa vimos outros anos aquí a festa que nos encantanos o viño, o ambiente. Salimos a mediodía, tomamos un vinito, traemos la comida para aquí, comemos y luego por la tarde pues salimos de fiesta. Brutal, brutal, muy bien, espectacular, el vino está buenísimo y la gente, viene mucha gente, muy bien. A disfrutar, que temos un día bo, non fai calor, bo ano pasado. Excelente, no había visto algo así, está muy agradable, hemos probado ya varios vinos y estamos muy a gusto. Venimos de Andalucía, ya te digo, a la fiesta del Albariño, nos enteramos y cogimos un par de coches y ala. Somos de Vigo y somos unos compañeros que venimos a disfrutar con otro compañero el día aquí a Cambados. Esperamos que todo vaya de maravilla, que se beba moito viño, porque están as bodegas cheas, hai que gastalo. Poñemos de pincho un arroz de pulpo e de langostinos que facemos aquí á vista da xente e ahora para acompañar o viñiño, porque o viño quere comida. Y he encontrado vinos excelentes. Entre ellos se encuentra Segrel de el buen amigo Pablo. Y he probado otros vinos que me encantaron. He probado otros vinos que no me han gustado mucho, pero en general muy bien. De verdad, muy bien. Se va mejorando cada día, que eso es bueno para el sector. Aquí solo hai festa, invitamos a todos a vir, esta é unha maravilla e callaos la boca, fantasmas, si non vides o Albariño! Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. O viño como protagonista é a esencia do Boviño Fest que se celebrou esta fin de semana no Barbanza. Non só dende o punto de vista do sector produtor, senón como un recurso turístico máis ao territorio que ofrece experiencias vinculadas ao mundo vitivinícola. De feito, as xornadas que se desenvolveron entre xoves e domingo incluíron na súa programación rutas literarias e enolóxicas, catas musicais e poéticas, concertos, monólogos e clases maxistrais a cargo de destacados sumillers. A primeira experiencia facémoslo en Rianxo porque Cazapitas é de Rianxo, como dixo Xulián, pois dali utiliza as barricas por hora, pero tamén algunha uva. Eles teñen ali a súa adega e a mí me parece moi bonito que o fixera no seu pobo, pois cara aos seus veciños. E vamos a utilizar, porque o roteiro que é ali de casas, utilizamos un poquinho o patrimonio que existe. Traemos aquí co Cadaval que nos vai a explicar dun xeito enolóxico, vai ser unha volta polas 4 casas, porque ali hai 3, pero na imaginación de Kiko hai 4. Entón, el dixo que son 4 casas e facemos un roteiro de 4 casas, 4 viños, que rematarán no Pazo de Martelo, onde se fará unha degustación a través de Miguel Mosteiro, con produto todo relacionado con Rianxo e máis Carría, pero máis con Rianxo. E para rematar esa actividade temos unha actuación do grupo AUN, que é un grupo de reggae. Intentamos misturar músicas do mundo e de todo tipo. O día seguinte temos a mesma experiencia, pero en Entre os Ríos, na adega mesmo na Pobra, donde pois o seu propietario, José Cruzat, nos vai a facer un roteiro tamén polas súas vidas, explicando cal é o seu traballo e como fan a elaboración.
Despois degustaremos tamén un produto gastronómico relacionado con Pobra e con Barbanza, da man de Luis do restaurante No Gira da Pobra. Yo soy Luis. La primera etapa que vamos a tomar es una ensalada de tomate con ¿cómo se dice? Con una vinagreta del mismo tomate también. Y luego tiene conserva ventresca de bonito, conserva también de la Puebla. Xunto coas actividades desenvolvidas en adegas, o epicentro destas xornadas foi o Pazo de Goiáns, que contou cun túnel do viño para degustar os caldos da ISP Viños da Terra do Barbanza Iria, así como representantes de outras denominación de orixe convidadas. Dispondremos tamén dun túnel do viño de todos os viños participantes, que podrán degustar ou participar no túnel, os que están dentro da contada de Carlos, os que estén fora, antes, durante e despois. Podes acceder a él. E o último día, que será o domingo, pensámoslo este ano para xuntar as adegas toda a mañán, e será de 12 a 5 en sesión matinal. A Deputación da Coruña apoia o financiamento deste evento dende a súa orixe, posto que se enmarca perfectamente na filosofía de converter os axentes do propio territorio nun recurso turístico máis, para ofrecer ao visitante unha experiencia baseada nos saberes e nos sabores. Dentro dese claim, dese eslogan que ten a Deputación, que é a paisaxe que sabe, eu creo que en este evento van todos os ingredientes que nos, de alguma maneira, pretendemos lanzar aquel turismo que nos consideramos máis acaído para Galicia, para a provincia de Coruña, que é un turismo que sexa consciente de que o que vai a topar aquí é un territorio magnífico, non un escenario, un territorio onde vive a xente, onde a xente sigue producindo alimentos e viño dunha excelente calidade, e, sobre todo, que sexa un turista que axude a preservar ese territorio cara ao futuro. Eu creo que o Boviño, desde que o coñecemos, ademais en este espazo maravilloso que é o Pazo de Goiáns, chamounos enseguida a atención, o seu promotor, Suso, enseguida nos comentou a delicadeza con que intentaba programar, que era moito máis que o viño, sino todo o que rodea, cultura, música, poesía, bueno, un pouquiño, todo o que nós de alguma maneira queremos trasladar a ese turista consciente, a ese turista de calidade que eu creo que é o que merece a nosa terra, non? O vicepresidente da Deputación da Coruña destacou tamén o carácter transversal desta iniciativa, que vai moito máis aló do viño, poñendo en valor o patrimonio material e inmaterial da zona, así como o esforzo e a tradición dos adegueiros. Fala un poquinho de todo, non? Fala de a paisaxe como casa, como todo o que temos, como se fora o noso salón da nosa propia vivenda, todo o que temos ali, que nun caso é patrimonio material, noutro caso é patrimonio inmaterial. Eu creo que o viño ademais fala de esforzo, tradición, territorio, moito máis alá da paisaxe. E creo que naza o evento nun espazo como este, como é o Pazo de Goiáns, onde a Deputación, bueno, está axudando ao Concello a mellorar, a investir cada vez máis diñeiro en poñer en valor algo que é excepcional, que ademais foi un espazo esencial tamén na cultura do viño, e que agora mesmo estamos generando crédito para seguir avanzando nesa reconstrucción, neste caso dos lagares que hai no propio Pazo, pois pareceme magnífico, non? Eu creo que cada vez que viñen a este espazo histórico atopeime con moitísimos descubrimentos. Un deles foi a cultura do viño de a Barbanza Iria. Eu creo que temos dúas ISPs magníficas, Betanzos e Barbanza Iria. A provincia ten tamén un cachiño, unha subzona da denominación de orixe Rías Baixas. Eu creo que é unha riqueza enorme, non? E xa digo, eu agardo que este evento se consolide como un produto turístico, pero tamén un produto cultural, e non só un produto para o turismo que está gozando deste excepcional territorio durante o mes de agosto, sino para a propia sociedade local, non? As xornadas remataron este domingo cun encontro de adegueiros con cata monumental e degustación de paella. O éxito desta edición, que esgotou as entradas en cuestión de horas, anima a organización a seguir a traballar para ampliar o Boviño Fest en futuras edicións. Agricultor, chegou a Ampexio,
a peza clave para controlar o mildeo no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.